muchísimo, porque verdadeiramente chegou o momento. O alto do Monte Faro, a carón da Ermida, viviu un ano máis momentos de gran fervor relixioso e tamén de reencontro cunha romaría da Nosa Señora do Faro, que segue a ser unha das que conserva unha maior afluencia de público nesta zona. O Alto da Serra é lugar espiritual dende todos os tempos e ali dase cita a veciñanza dun e doutro lado deste monte nun espazo de festexo, sobre todo pros do Deza, fundamentalmente da zona de Rodeiro e os da comarca de Chantada. A festa do 8 de setembro comezou coas misas dende primeira hora da mañá e cunha andaina nocturna dende Chantada pros máis madrugadores. Na parte baixa do monte, a parroquia de San Xoán de Requeixo vive con especial agarimo a subida e baixada da Virxe, que albergan durante o ano na súa igrexa. Hai unha imaxe de finais do século XVII ou primeiros do século XVIII, que é a que está aquí no santuario, a que se venera aquí no santuario. Esa imaxe coñécese co nome da nai. Hai outra imaxe do século XIX, segunda mitade do século XIX, que é unha imaxe de vestir moi característica desa época, que se coñece co nome da filla. Esa imaxe a filla é a que sube dende a parroquia de San Xoán de Requeixo ata aquí, saindo yo encontro no medio do camiño a imaxe que se garda aquí no santuario, a nai. Donde se atopan as dúas imaxes? Pois para os que coñecen un pouco máis abaixo do Campo das Pipas, o sea, como a 1,5 km de aquí do santuario. Vemos que, bueno, hai o día da subida e o día da baixada, non? Sí, o día da subida sube a filla, sai yo encontro a nai. O día da baixada era a operación contraria, o sea, saían as dúas imaxes, a nai despedía no medio do camiño e a filla continuaba ata a parroquia de Requeixo. Na actualidade baixan as dúas imaxes e permanecen na parroquia ata a celebración da festa da oitava, que é o domingo seguinte a esta festa. É unha maneira popular de expresar a fe, pero continúa e perdura, non? Claro, a participación depende pois das posibilidades da xente, de se é festa local, non é festa local, se cae en fin de semana ou non cae en fin de semana. Cando non lle é posible pola festa, pois fano pola semana, pero hai un gran número de xente que ao longo do ano pasa por aquí. Un xeito popular de expresar unha fe relixiosa que para moitos devotos vai máis aló desta data concreta. Un santuario vivo, con máis dunha cita en honra a esta Virxe, pero tamén moi visitado por mor da gran riqueza natural que alberga este contorno e o que significa para a comunidade local polo seu simbolismo e paisaxe. Ofrecido, tuve uns anos que non pude vir. Un ano morrera a mãe, este ano morreu noso pai, pero hoxe dixen a nora que quería que me trouxera, fixo-me ese favor, vou-o agradecer toda a vida e estou moi contento de estar agora aquí comendo con ela este pulpo. Non me extraña, porque ten unha pinta boís. Sí, prova, a ver, que tal está? Contase moitas cousas, contase que pasou cando chegou por aquí que discutiron a parte de Chantada e a parte de Camba e que entonces soltaron os bois co carro e o carro levouna pa Chantada. Ali se quedou. Entonces por eso atraen de Chantada pa aquí arriba o día de ayer trana. A víspera. Hai o camiño da Virgen que din que non agarra nin toxos, nin centos, nin erva, nin nada. Permanece sin malas ervas. Por suposto, a parte gastronómica goza dun peso incuestionable hoxe en día na romería do Faro, pero tamén antano as celebracións religiosas se mesturaban coas viandas nas comidas campestres que se espallan arredor da capela e monte abaixo. Coa manta sobre o chan como se facía antes, non? Sí, como hai 40 anos ou 50. Nós non queremos cambiar, queremos seguir con a mesma tradición. E traen a mesma comida que se facía hai 40 anos? Sí, máis ou menos a mesma, antes había outras cousas, ao mellor, pois non sei, traíase moito queixo fresco, moita lacón, que hoxe non traemos, pero bueno, o 15 pasado trouxemos, o sea que... Bueno, vemos que traen
traen todo así variado. Pois calamares, pois bistés, empanados, pois polo, carne, e bueno. Un poquinho de todo. De onde veñen? Nos vimos aquí de Rodeiro, aquí da parroquia de Carbuentes, aquí de Rodeiro. É casi como se fora unha parroquia, digamos, por vir aquí todas as festas. Nos viñamos sempre, que podemos, viñamos sempre. E que recorda vostede de como era a romería antes? Recordo moitas cousas. Recordo que antes non había carretera, todo era caballarías por aquí adiante, o sea, a xente viñan en cabalos, en mulas, en o que tiña, en caballarías. E a festa prácticamente era aí abaixo, non era aquí. No. Aquí era a misa, por aquí subíase e baixábase, ese camiño non existía, e aí abaixo chamanlle o campo das pipas ou as cafúas, aí era onde estaban os toldos todos, aí onde se comía, aquí viñas a misa, baixábase, comíase. Pois á tarde había misas, a xente por aquí arriba era un ir e vis de xente. Había máis xente antes que agora? Pois se cadra si había máis xente, si. E había unha banda de música aí abaixo, que tocaba ali no medio, entón, despois ao vir a carretera, pois cambiaron todo para aquí, pero se era aí abaixo. Era máis bonita antes ou agora? Bueno, máis ou menos, cambiaron os tempos e cambian as cousas, pero antes aquí, pois a min acórdame todavía non haber un pino. Este era todo monte raso. Entón, que había caballerías por aquí, por outro lado, salteadas, con vendeinos. E a xente, pois, puñía os seus mantiliños ali onde buscaban trostoxos, un sitiño para se poñer e comer. E, bueno, e o sol, o aire libre, non había sombras, non había nada. Para vir na besta, máis para vir andando. E moitas familias non había ninguna besta, había que vir ca cestillo ao lombo, da comida, o que fora, e iso. E hoxe no coche, efectivamente. Bueno, pois ahora xantar e a dormir a sesta. Eso é, mira a xente como está a pedir. Eso é. As misas dentro e fora da ermida sucédense durante toda a xornada. A principal celebrouse arredor da 1 da tarde baixo un sol de xustiza que cada quen atallou como puido. Desta volta, a coral polifónica de Chantada foi a encargada de cantar durante os actos relixiosos. A ledicia e o amor, Viñemos porque é romaría, non é? Para eso é romaría. E somos daqui de cerca e vivimos alá en Madrid. De onde son? Daqui de Rodeiro. De Rodeiro. E veñen especificamente para esta festa, por esta data? Sí, vimos. Bueno, entonces lembrarán esta romería de sempre, non? Desde que éramos rapaces, que andábamos cas ovellas por aquí. Desde que viña cas ovellas po faro. Ah, sí? Cas ovellas aquí, tan arriba. A caída da costa. Son os dous de Rodeiro. Sí, pero eu non son daqui tan cerca, eu son de Carbuentes. Bueno, entón están emigrados en Madrid, pero non perden esta cita. Por que é tan especial? Non. Ten moita vocación a zona. O sur é daqui do Faro. Bueno, que che parece esta festa? Que é o que vos gusta? Eu teñolle moita fe. Que? Non sei, pedinlle algo que me cumplire, cumpliumo. Todos por aquel lado, entre por aquel lado. No podemos ir de aquí para allá. Eu veño aquí porque dicen que é unha virgen moi milagrosa e veño buscar a ver se vexo o primeiro amor. Primeiro amor? Que tuven. Sí, porque agora, por desgracia, estou viuda. Entonces, pois,
Digo, a ver se encontro o primeiro amor. Tuvo un primeiro amor aquí, nesta zona, logo. Sí, estuve aquí, estuve en Bilbao con él. Bueno, cando se marchou para Mili, estaba, pois, en Paredes de Alce, me quedo onde son eu. E cree que pode estar hoxe aquí? Sempre ven. O que pasa é que non, con tanta xente non o vexo. E cantos anos hai que non o ve? Bueno, desde os 18 anos que tiña eu. Eu viño do Carballiño, de Dacón. Si ves aquí tes que oír polo menos unha misa. Unha misa ou dúas. Bueno, unha está ben. Sí, bueno, si son dúas mellor. Que axuda máis o milagro.